Este centro de CAN, eu creo que é o único que ten un equipamento tan avanzado como este, que vai a supoñer, primeiro, que o diagnóstico sexa moito máis aceitado, sobre todo o benestar animal, que non teñan que sair os animais deste centro para ir a facer as radiografías a outros lugares e que en moi breve tempo pois podamos ter toda a información que nos permita o tratamento de os cans e as cadelas que aquí temos. É un equipamento moi moderno, ademais moi sostible, porque non vai haber residuos, non? Aí sempre houve un serio problema con todo o que ten que ver co radiodiagnóstico, porque xeneraba residuos complicados, non? E moi contaminantes. Desde xaneiro ata o 23 de maio, deste mes no que estamos, levamos 285 cans e cadelas adoptadas. É un dato espectacular, espectacular. Porque o ano pasado, que foi o ano récord da historia do centro, levábamos a estas alturas 133 animais adoptados. Ata o 23 de maio levamos 426 recollidas. 13 menos que o ano pasado neste mesmo período, polo tanto, a redución non é moi grande, pero cada ano vai habendo redución tamén de recollidas, o que tamén ten esa outra mirada, non positiva. Todo lo que conlleva, haciendo eco de las palabras de la presidenta, es el bienestar animal, primero porque no lo tenemos que mover, es mucho más rápido y ya no necesita desplazamiento, y segundo porque al animal en estos equipos lo sometemos a un menor grado de radiación.